Un ano e medio despois do inicio da pandemia, ninguén pode poñer en dúbido o impacto que a emerxencia derivada da COVID-19, como vimos falando durante toda a mañá, non, tivo sobre as mulleres, dado que agravou de xeito singular as desigualdades de xénero existentes hasta o momento, non? Como tal e como falamos, non, tamén durante a xornada, a verdade é que as medidas de confinamento adotadas polos gobernos co pretexto de proteger a saúde pública e de evitar os colapsos no sistema de saúde non foron adotadas atendendo o impacto que estas ían ter desde o punto de vista do xénero, non? E, por tanto, a crise sanitaria converteuse en económica, poñendo de manifesto a denuncia que históricamente leva realizando o feminismo de clase, non? Que as mulleres somos o único soporte dos cuidados e como estes condicionan a nosa vida laboral, non? Se ben é certo tamén que a COVID-19 ataca a poboación en xeral, o impacto da crise económica e social discrimina entre persoas ricas e entre persoas pobres, non? Porque non afecta, eso é obvio, non? De xeito igualmente a todas as clases sociais nin a todos os povos e nacións do mundo. Por iso entendemos preciso, desde a CIGA, medir o impacto diferencial que teñen ou poden ter as medidas que se adotan no caso dos homes e das mulleres, ter en conta, evidentemente, a experiencia, a opinión e preocupación destas, calcular o beneficio tamén que pode ter a medida para diminuir a fenda de desigualdade entre mulleres e homes, e, sobre todo, adotar un enfoque interseccional, non? Que teña en conta as peculiaridades e as identidades diversas das mulleres en especial situación de risco. Tomar en consideración a intersección de factores como poden ser a raza, a etnia, a idade, a orientación sexual, a identidade, a expresión de xénero das persoas, mas tamén o lugar de residencia, o entorno, se é rural, se é urbán, a diversidade funcional ou a dependencia das persoas, entre outras variáveis que poden acentuar unha situación de risco, mas tamén unha situación de violencia e discriminación contra estas. Coa pandemia deixouse de dar importancia á desigualdade. Houve un retroceso nos nosos dereitos que coido que foi global, non, en todo o mundo. Así, mentre a crise do ano 2009 sacara as mulleres da casa, como ben dixo a compañeira canaria, a crise do 2020 devolveu-nos ao fogar. Evidenciou o precario que era o equilibrio da conciliación e a cativa que era a corresponsabilidade cos homes, non? Que a pobreza ten cara de muller, que as mulleres somos bastante máis vulneráveis a sufrir empobrecemento, porque os nosos empregos son, en xeral, moito máis precarios, temporais, sufrimos máis desemprego e botamos mans de xornadas a tempo parcial para paliar a falta de corresponsabilidade, mas tamén de políticas públicas, de políticas de conciliación, ao que hai que engadir a fenda salarial que temos tamén nas pensións, non? Que pese a que a pandemia mostrou a importancia que teñen os labores feminizados, tanto os asalariados como os non retribuídos, non? Na esfera productiva, mas tamén na reproductiva, e os cuidados das persoas, porque son esenciais para o desenvolvemento da sociedade, estes non foron, nin están a ser, e desgraçadamente coido que non van a ser nun futuro inmediato, non? A ser revalorizados social nin económicamente. Que é preciso adotar medidas dirixidas a derrogar a reforma laboral, a derrogar a reforma das pensións, da negociación colectiva, a lei de estranxería e desenvolver, aplicar e ampliar a lei de dependencia. Recoñecer que as actividades de cuidado teñen que deixar de ser residuais, socialmente pouco valoradas e con condicións de traballo precarias para pasar a ser consideradas un servizo esencial para a cidadanía a prestar pola administración en condicións tanto de calidade asistencial para as persoas e con condicións de traballo dignas tamén e estáveis para o persoal que se encarga destes cuidados, non? A nosa participación na folga de mulleres do pasado 8 de marzo permitiu evidenciar todas estas situacións fronte ao atraque das institucións, non? Máis preocupadas pola imaxe que pudera xurdir da xornada de movilización dese día que por dar resposta ás nosas reivindicacións e denuncias, non? Daí a importancia tamén de constituirmos redes de apoio entre o movimento obreiro para paliar as eivas do sistema, en definitiva, da necesidade de exixir que se garantan os nosos dereitos. A pandemia e a súa xestión evidencian as eivas, os fracasos e as injustizas do capitalismo, así como a incapacidade do modelo neoliberal para dar solución a esta crise, non? Na que predominan, evidentemente, os intereses económicos privados, como vimos tamén comentando ao longo da xornada, mesmo mercantilizando incluso a vida humana, non? E na que cada vez máis sectores das clases populares se atopan, nos atopamos na máis absoluta desprotección social e sanitaria.
priorizouse o vigor da economía en prexuízo claro da preservación da saúde e do benestar do conxunto da poboación. A pandemia deixou en evidencia tamén que resulta insostible a globalización, a deslocalización a nivel mundial dos procesos productivos, dos bens e de servizos, non? Así como a dependencia que os estados teñen das empresas privadas para acceder a produtos esenciais, non? Vímolo perfectamente no caso dos produtos farmacéuticos en canto a material de protección, non? Durante toda a crise. Poñendo, por tanto, en risco a seguridade tamén de toda a poboación, a imposibilidade de acceder a eles no momento pois, que realmente eran máis precisos, non? E máis necesarios. Avanzar, por tanto, para ter plenas competencias en todas as materias é un piar fundamental para a nosa organización sindical, xa que significa poder decidir sobre o noso futuro, sobre o noso modelo económico e social, para que nos dea, como pobo galego, unha alternativa e unha viabilidade de futuro, non? En a que podamos vivir e traballar dignamente na nosa terra. Neste sentido van as propostas que dende a CIGA formulamos, porque apostamos por unha saída galega á crise, superando as políticas neoliberais e defendendo un desenvolvemento galego propio, asegurando tamén unha intervención pública do sistema financeiro, abordando unha profunda reforma fiscal, progresiva e xusta, como comentaban tamén os compañeros de Aragón, que grave oportunamente as grandes fortunas e as grandes empresas, así como intervención pública de sectores estratégicos da economía, que hoxe, como vemos, están en mans privadas, non? Sexa banca, sexa eléctrica, etc. Integrar, consideramos desde o punto de vista do impacto de xénero tamén que ten, que é necesario integrar no réxime xeral as traballadoras do fogar, que están totalmente excluídas do sistema, non? E revalorizar social e económicamente este labor, facendo un especial seguimento da situación das internas e das traballadoras da economía somerxida para garantir o exercicio dos seus dereitos. Acadar a transferencia de Galiza de todas as competencias e recursos públicos para desenvolver, aplicar e ampliar esa lei de dependencia que quedou completamente, prácticamente non descafeinada. Por iso apostamos firmemente pola creación dun sistema galego público de atención ás persoas, exiximos que dunha vez por todas estas actividades teñan que deixar de ser residuais, non? Como comentaba antes, socialmente pouco valoradas en condicións de traballo precarias para pasar a consideradas un servizo esencial para a cidadanía. Un sistema que nos consideramos que debe de estar integrado por unha rede pública que preste os seguintes servizos: centros asistenciais e residenciais de terceira idade, centros de día, centros de atención a diversidade, un servizo público da axuda no fogar, así como outros recursos como poderan ser casas niños, casas das persoas maiores, un xantar na casa, transporte adaptado, etc., que deben de estar dotados suficientemente tanto de infraestructuras e material como de recursos humanos, dignificando as condicións, como comentaba antes, laborais e salariais de todo o persoal que o leva a cabo, non? Coa aplicación dun mesmo convenio colectivo. Conseguir tamén a inmediata derrogación, como comentaba antes, das reformas laborais, da negociación colectiva das pensións e do desemprego, iniciadas no ano 2010 e que aínda siguen vixentes na actualidade, e de todas as leis e normativas que as desenvolveron, non? Instando a unha nova aprobación dunha legislación laboral e social que restitúa os dereitos perdidos e que favoreza novos dereitos e regulacións que nos fortalezan como clase traballadora ante a nova situación de crise e as novas formas de explotación e precariedade, non? Sen descuidar fenómenos como os que xa temos falado, como é o da digitalización, o teletraballo, etc., que tanto están a impactar de forma importante, non? No mundo do traballo. E como decía ao principio, é preciso tamén ter en conta o impacto de xénero que todas estas políticas teñen, non? Especialmente no que respecta a conciliación. Xornadas reducidas en reducción de salario, xornadas intensivas, licenzas remuneradas, prestacións da seguridade social, a solicitude de desemprego, servizos colectivos de cuidado de carácter público, dado que en moitos dos fogares que se acolleron a estas medidas, as persoas que ficaron ao cuidado das persoas dependentes son, como sabemos, mulleres, non? E posto que moitos das fórmulas que nos presentamos van ter como protagonistas as mulleres por sermos maioría novamente nos sectores laborais que están a dar resposta a esta crise. En calquera caso, son todas elas actuacións que exixen a combinación de medidas urxentes que os orzamentos da Xunta de Galicia e os orzamentos xerais do Estado deberían de recoller dentro dunha alternativa a longo prazo e de carácter estratégico, non? Como tamén falamos. Porque a loita é agora por sair desta crise, creando as bases para un cambio de sistema. En definitiva, camaradas, compañeras e compañeiros, para rematar, coa pandemia deixouse de dar importancia, como comentaba antes, á desigualdade, non? As mulleres fomos sempre as máis vulneráveis a sufrir empobrecemento,
xa vimos que os nosos empregos son en xeral máis precarios, son temporais, sufrimos máis desemprego e botamos máis de xornadas de tempo parcial para paliar esa falta de corresponsabilidade de políticas de conciliación. Se o pasado 8 de marzo as galegas participamos nunha folga laboral de consumo e intentamos que fose tamén de cuidados, temos que salientar que, desgraciadamente, nin as propostas das mulleres asalariadas, nin das propias mulleres que viven na pobreza, nas marxes, na exclusión, foron escoitadas. Por tanto, é urxente visibilizar e denunciar a verdadeira dimensión que ten a pobreza, a desigualdade e a exclusión que sufrimos as mulleres, non? E buscar opcións para que non teñamos que agardar a que as nosas fillas, as nosas netas ou, desgraciadamente, as nosas bisnetas teñan que seguir loitando polo que hoxe reivindicamos. Nada máis e moitas grazas pola vosa atención.